Deuse a coñecer en toda España xunto a Raúl e Bruno grazas a un concurso de televisión. Agora Borja Mina dalle un xiro á súa vida impulsando na súa casa en Vilagarcía un proxecto moi ilusionante. Vai abrir unha librería cos cartos do premio que conseguiron. Cos cartos que gañamos no programa de televisión, en Reacción en Cadena, pois quería invertilos de algunha forma en fomentar a cultura. E fai uns meses, cando vin que pechaba Follas Novas, librería da que era cliente asiduo, pois deume moita mágoa e iluminouseme a cabeza, non? E dixen, por que non recuperar este espazo cultural reconvertindo un pouco e tamén ofrecendo unha dinamización do lecer e da cultura aquí en Vilagarcía. Porque a idea de Borja Mina é que isto sexa moito máis que unha simple librería, aproveitando todo o potencial deste local que antes ocupaba Follas Novas. O mozo de Arousa quere dedicar unha gran parte do espazo a crear unha zona para dinamización cultural. Quero que sexa un espazo máis de movimento, que haxa diferentes eventos, actividades, entón pois unha parte de librería, unha parte de xogos de mesa, presentacións de libros, conversas, un pouco pois un espazo que sexa dinámico, sobre todo. Nese sentido, con el xa contactaron varios autores para facer aquí as súas presentacións e mesmo artistas que queren expoñer neste local. Teremos un espazo onde os autores locales terán moita importancia e é un espazo aberto para todo o mundo. Xa están a chegar propostas de xente que quere aquí expoñer pois sexan obras ou arte tamén. Por exemplo, recibimos solicitudes para facer unha exposición de cadros e estamos abertos a todo tipo de cultura, de lecer, e aquí todo o mundo é benvido. Nestes momentos, Borja e o seu equipo traballan contra o reloxo para telo todo listo para a gran apertura prevista para finais deste mes. Son moitos meses de traballo en algo para min que é novo, pero bueno, con moitísima ilusión aquí estamos a reformar un pouco para tamén darlle unha nova imaxe ao local e estamos pois traballando moitas horas para chegar a esa campaña navideña que tamén é moi importante para as librarías. O que polo de agora se mantén como unha gran incógnita é o nome do proxecto. O nome xa está decidido, pero haberá que esperar un pouquiño para coñecelo e terá moita relación pois co mundo do libro e tamén cos mozos de Arousa e con Arousa Moza, que ao final é un pouco tamén a extensión dese proxecto que comezou fai anos coa asociación. Porque, inda que se embarque neste novo proxecto, Borja Mina non ten pensado deixar de colaborar con Arousa Moza, entidade sociocultural moi activa na cidade da que forma parte dende hai anos.